Digo eu que seguro que Pille vai ter que facer preguntas, tamén vos desde a casa podedes, seguro que Eva tamén vai ter algunha pregunta. Hoxe temos no programa aquí en Malas Pécoras unha maravillosa matrona que traballa no Centro de Orientación Familiar da Coruña. Ela ven a falar hoxe dun tema que, por desgraza, hai moita desinformación sobre el, como é a menopausa. Silvia Álvaro, moi boas noites, como estás? Benvida a Malas Pécoras. Moitas gracias. Como estás? Benvida, un placer. Tamén para mí. A verdade é que estou moi contenta de que hoxe esteas aquí, espero que a xente da casa tamén, porque imos tocar un tema sobre o que creo que está moi invisibilizado ou sobre todo onde hai moitísima desinformación. Entón, gustaríame comezar polo principio e que ti nos digas que é a menopausa, que é e cando comeza este proceso. Vale, a menopausia é unha etapa máis na vida da muller que comeza cando pois, temos un período de, bueno, sen ter menstruacións que varía segundo a idade que teñamos. Geralmente a partir a menopausia comeza en España, en Galiza, aos 50, bueno, polo xeral, 50-51 anos. Se é antes dos 40, pois, considerase temprana ou temperá, pero polo xeral entre os 45 e os 50 é cando se soe producir. A definición así en termos máis que emprego na consulta é que unha muller por debaixo dos 50 anos para falar de menopausia ten que estar 2 anos en regra. A partir dos 50 é un ano, polo tanto non é un período o que se chega nun momento xa estás menopáusica, vale? É unha etapa, é un proceso que vai levando diversos cambios que varían tamén moito dunha muller a outra. É dicir, que para decir certamente que ti estás na menopausa, non? Terías que estar 2 anos en menstruación antes dos 50. Sí, 2 anos en menstruación podrías decir que xa eres menopáusica. E a partir dos 50, cun ano en menstruación, xa estarías totalmente menopáusica total, non? Sí. Hai un dato moi importante que eu quero falarche dos síntomas. Segundo a Sociedade Española de Menopausa, máis do 80% das mulleres experimentan síntomas, é dicir, ter síntomas na menopausia é algo normal, non? Pero alrededor do 25 ve afectada seriamente a súa calidade de vida. Entón, cales son esos síntomas, os máis habituais ou non tan habituais? Hai moita diversidade na expresión da menopausia nas mulleres e depende moito tamén de como chegamos á menopausia, non? Eso é principal, e dos nosos hábitos nas nosas vidas. Ese 25% de mulleres experimenta síntomas que realmente son incapacitantes e que precisan pois axuda, vale? As mulleres polo xeral, cando soemos ir ao médico de cabeceira ou demandamos asistencia, xeralmente cóstanos, e sobre todo se son síntomas como que non nos incapacitan para a nosa vida diaria ou os nosos traballos. As mulleres que experimentan, pois, moitas falan de insomnio, tamén sofocos, fatiga mental, moita sequedade vaginal que condiciona as súas relacións, tamén teñen máis risco de ter infeccións urinarias, molestias nas mamas, un montón de cousas que van variando e que, como vos comento, teñen diferentes expresións. Hai mulleres que teñen moito sofoco e moito insomnio e nada de fatiga mental ou nada de molestias nos genitais. Tamén falta de líbido ás veces. É dicir, que pasa para que a xente tamén da casa saiba, non? Que pasa durante o proceso da menopausa no noso corpo? É dicir, que é o que pasa realmente dentro de nós? O que pasa no noso corpo é que cambian, as hormonas que forman parte do noso ciclo menstrual varían, cambian. Hai unhas que se chaman estróxenos e progesterona que disminúen e souben outras, vale? Eso é o que ocasiona os cambios no noso corpo, vale? Ese cambio na pel, no pelo, no porcentaxe de grasa corporal, todo eso é unha expresión deses cambios hormonais que poden ser moi bruscos ou moi lixeiros e a muller pode leválo moi ben. Pero como vos comentei, é moi importante como chegamos a esta idade, que tipo de alimentación temos, que hábitos, se fumamos, se bebemos alcohol, se non traballamos de noite, se temos moito estrés. As mulleres polo xeral somos as que máis carga mental temos. Penso que é moi importante tomar consciencia, non cando chega a menopausia, senón moito antes, de esa carga mental que levamos e de que temos que cuidarnos para poder coidar. Moi interesante o que acabas de dicir.
Porque efectivamente temos que poñer o foco en prevenir antes, non? Como pasa con todas as enfermidades ou no noso día a día. Hai que prestar atención antes de que realmente te vexas no período da menopausa, non? Quería que me falaras tamén, que agora está moi de moda o termo, da perimenopausa, porque como dicías ben antes, é un proceso longo, non é dun día para outro levantaste, non teño menstruación, estou na menopausa, non. É un proceso que a veces pode durar anos, entón, antes da menopausa hai a perimenopausa, é dicir, o corpo vaise preparando pouco a pouco para que chegue ese cese da menstruación, non? Cando nós podemos detectar que estamos entrando nun proceso de perimenopausa? Cando empezamos a notar cambios nos nosos ciclos menstruais, en cuanto que podemos ter algún mes que non teñamos a regla, ou reglas que se van acortando ou alargando, tamén pola cantidade das nosas menstruacións, que tamén moitas veces faise moito máis abundante cando imos ter a perimenopausa ou estamos na perimenopausia, pero máis que nada é como nos partos ou nas relacións sexuais ou todo na vida. As mulleres temos moita diversidade. Hai mulleres que non que a perimenopausia é un proceso moi lixeiro, con cambios moi pouco bruscos, é algo moi leve, e outras mulleres que aínda na perimenopausia cun só mes que non teñen a regla teñen moita molestia, moita sintomatoloxía, moita afectación. Eso condicionaría, dependendo dos seus factores de risco, dos seus antecedentes e a súa situación, que pudiera optar a unha terapia hormonal ou outro tipo de tratamento, vale? Un poquinho máis específico, porque influen moitísimos aspectos da nosa saúde. Facer analíticas, mirarse, ver como están as nosas vitaminas, facer unha analítica, supoño que completa, non? E as terapias hormonais tamén están de moda agora, tamén? Tomar ao mellor proxesterona ou... ou estróxenos e proxesterona, ou outro tipo de medicamentos, de fármacos que o que buscan é suplementar o que falta en canto hormonal. Isto é o que vos, como matronas, podedes asesorar ás mulleres, este tipo de suplementación ou terapias, non? Sí, podemos asesoralas, pero o tratamento sería derivarlas ao servicio de ginecoloxía para que valorara que tratamento específico precisaría, porque sí que hai moita diversidade de tratamentos, e sí que antes estaban moi demonizados, pero é verdade que é mellor, se precisamos, se temos moita sintomatoloxía, é mellor falar coa matrona, falar co ginecólogo, coa ginecóloga, e ver se o precisamos ou non, porque ás veces aguantar, imaginades, que eu teño 48 anos e podo comezar coa menopausia mañá mesmo, imaginade que comezo con moita sequedade vaginal. Non teño por que estar aguantando esa sequedade vaginal, podo plantexalo e podo ser subsidiaria porque non teño factores de risco, de emplegar unha terapia hormonal que vai me axudar un montón e vai me dar moita máis calidade de vida, que se aguanto igual 5 anos e chego xa cuns efectos dese déficit hormonal que son irreversibles e moito máis complicados. Xa que tocas ese tema de sequedade vaginal, que é un síntoma moi habitual na menopausa, toca tamén a parte do desexo sexual, é dicir, como afecta a menopausa neste momento? Xeralmente unha disminución da libido e tamén, como un cambio. Claro, entrar na menopausia agora, depende de en que punto estés ou que ideas teñas, pode ser eso, significar que xa es vella, vale? Que xa non es reproductiva, que xa non, que xa non es productiva para a sociedade. É todo o contrario. A muller está viva, é unha muller totalmente autónoma e que se coida e que pode aportarse moito a sí mesma e ás persoas que están ao seu lado se ela cree que pode ser así. Con respecto á sexualidade, coñecer coa parella coa que tes relacións afectivo-sexuais que poden ser non solamente coitais, todas as posibilidades que existen nunha relación, o emprego de lubricantes, diferentes tipos de lubricantes, oleosos, de base acuosa, un montón de cousas que se poden... Sí, moitas opcións. E logo, non focalizar o sexo na penetración. Como dicías, a pele é o órgano sexual máis grande. Silvia, temos unha pregunta dunha espectadora que ve Malas Pécoras, que hoxe, sabendo que estabas ti aquí de matrona, quixo mandarse, así que a ver se a respondemos, seguro que tamén axuda moita xente da casa, que é Mariluz de Pontecesures, que nos quere facer a pregunta de como é o sexo durante e despois dun tratamento de quimioterapia, que a veces tamén pode coincidir quimio e menopausa e pode ser toda unha revolución. Sí, unha etapa complicada, sí, é dura.
Pois gracias, Mariluz. É unha pregunta moi boa. Un tratamento con quimioterapia é un fármaco que mata tecido, que mata células e mata moitas células que non son as que precisamente van o que vai dirixido ese fármaco, non? Ás veces temos afectación de moitos tecidos, das mucosas, a caída do pelo, e todo iso vai alterar as nosas relacións, o noso desexo tamén. O que máis se ve afectado é a lubricación. Vale, hai que ter en conta que se temos, dependendo de como estemos de inmunidade, temos que ter máis cuidado co coito, porque pode haber pequeñas erosións. O importante para min é comentar todas as nosas inseguridades coa nosa parella, ter en conta eso que non soamente a penetración é a única forma de relacionarnos. Vai nos afectar tamén, se a muller está en etapa reproductiva, ten que plantexarse conxelar os óvulos ou se quere ser nai no futuro ou non, porque tamén é outro proceso importante que tes que igual deixar arreglado antes de seguir. Pero en xeral, eu creo que compartir os procesos, explicar todo o que che pode pasar e as inseguridades, porque é un momento crítico. E ter ao lado moita comprensión neste proceso, que é moi importante. Moitísimas gracias. Moitas gracias a ti. Pero aínda non te podo deixar marchar porque Pili Pampín e Eva seguro que teñen preguntas para ti. Por favor, compañeiras. Bueno, cantaría. ¿Qué tal, Silvia? Hola, bonita. Hola. Señora Villei, que tal, vai Silvia? preparando preguntas ti tamén, quirei por ti, Teño aquí a Pili moi preocupada. E logo, a ver, Pili, ahora tes aí unha matrona ao lado. Que foi? Pregúntalle ti O que me estabas comentando. Que che estaba comentando? Que me estabas comentando que Pili ten a depilación feita brasileira. Que dices? Entonces, está preocupada porque din que se te depilas moito poden entrar moitas infeccións. Claro, o pelo está para protexer, Eva. Sí, o pelo está para protexer, logo están os gustos. Podemos gustarnos levarlos dunha maneira ou outra, pero sí, o pelo no noso monte de Venus, no pubis, Ti queres facer? non sei como se chama, no pubis dos homes, pero que é importante que está aí para amortiguar, para aguantar as hormonas. Sí, para amortiguar. É moi importante. Sí, e para evitar o roce. E para evitar o roce tamén. Sí, señor. Pili, como foi a túa menopausa? A miña foi temprana. Foi temprana. Sí. Temprana Desde os 47. Menopausa precoz. No, precoz Sí, non. palabra, teño 54 anos agora, eu desde os 47 levo ca menopausia. Estás na hora, no proceso aínda, non? De vez en cando teño non tantos como tiña ao principio, pero sí, paseino bastante mal, sí. Sí? Sí, bueno, sobre todo cando estou en público, Claro. estamos falando aquí Sí. tranquilamente, ti estás a sudar por todas as poros e habidos e por haber. Sí. Eso é bastante desagradable, sí. Sí. Pero bueno, temos lo que pasar. E que tal o teu marido, Chus? Sí, Como- que además moi son ben, todos- el moi ben, el sempre moi ben. Sí? Eu a veces... Sí. Hai que dicir que tamén se cambia un pouco o carácter, verdad? Cambia o carácter, no, a nivel Si che emocional. cambiará. Si En nos que che cambia cambiou a ti, Estar na Pili? fura de diante. Na fura de diante, Que estás é de na mala fura de leche. diante? Más mala hostia, sí. Pero eso tamén me pasa a min cando estou co período. É que eu non me acordo xa do período. Xa non es... Sí, adoita pasar iso, que nos poñemos máis enfadadas, estamos máis... Cando temos a menstruación, ca menstruación xusto, que sería como unha etapa de máis de estar calma, Sí, de de máis cansancio, de de estar para ti agotamiento. mesma. Entón, Sí. claro, se te veñen a tocar a moral, pois non apetece. Eu só quero facer unha pregunta. Que queiras. É verdad que é bo facer pis despois de ter relacións? Sí. Si, ter gana. Sí, no, ainda que non teñas ganas. Ai, sí. Sí. Hai que facer ganas. Pero xa despois. pasa de forma habitual, xa Pero tes costa, ganas, Non, depende da muller. É Eu algo que boto 5 minutos sentada no váter, que temos que facer ganas. A esperar. Por que? Eu vou tomar Que é o dormir, bolso? Eva, por Vale. Dios. Vou me levantar ao bate. Sí, hai Pero que non te botar. limpias, Pili, por ¿Qué? Dios. Ai, Terás es que que- xa me bañarei, ó. É dicir, que despois de ter relacións sexuais, mellor facer pis porque Sí. evitamos, entendo, infeccións de Infeccións de orina. non? É porque antes chamábanse infeccións da lúa de mel, porque
porque... Non escoitara iso, Sí, Solo na luna de miel. porque co coito... Con suerte. Sí, con suerte. Pois co coito vaginal removese moito a flora, vale? Hai un intercambio de flora e podemos ser máis compatibles agora de ter coitos vaginais a nivel flora ou menos. Entón, con ese movimento da penetración, pois por iso é importante mexar porque limpas como meato urinario non andas coai co pisto do día toda a noite metido na vexiga. Xo apunto. Madre Sí. mía, que desastre, Pim. É unha cousa, Sí. coa relación sexual, coa menopausia, moitas veces, como non te podes quedar embarazada, olvidaste das infeccións de transmisión sexual. E sí que hai un repunte de infeccións de transmisión sexual pois na menopausia, porque bumba! Sí. Ta. Como pensan que só o anticonceptivo é para non quedar embarazada, Sí. non, os anticonceptivos son para evitar as ETS infeccións. tamén. Botas Sí. o jalo a millo, Protexerse sempre, Sí. con menopausa e sin menopausa, protexerse sempre. é o Sentidiño, importante. por favor, É importante. sentidiño. Silvia Álvaro, forte aplauso, moitísimas gracias. Gracias. Gratiñas. Atentos, porque estou eu aquí. Imos xogar con Pili Pampín un xogo. Xa que ten nenas adolescentes, pois, mirad que xogo temos preparado. Imos aló, Pili.